Ola, chámome Pablo e veño do IES Pedra da Águia, acompañado dos meus compañeiros Carla e Manuel. E preguntaredesvos, que facemos aquí? Imos a falar de alimentarnos ben. Estamos nun país cunha dieta chamada mediterránea, que nos permite alimentarnos ben. Sin embargo, non o facemos, xa que estamos no ranking 13.º. Que estamos a facer mal? Segundo a guía de alimentación da UNED, as calorías inxeridas polos españois exceden un 17% das recomendadas. Tomamos unha grande cantidade de alimentos de orixe animal, pero temos un baixo consumo de carbohidratos e fibra. Polo contrario, as grasas exceden un 82% o recomendado. Que significa alimentarse ben? Alimentarse ben significa que a nosa dieta ten que ter un 90% de alimentos saudables. A diferenza do que casi todo o mundo pensa, unha dieta non é só para adelgazar, sino é todo do que nos alimentamos. E por desgraza, en ningunha parte do mundo se fai totalmente saludable. Iremos comprobando esas gastronomías nunha lista chamada Good Enough to Eat. Agora donlle paso a miña compañeira Carla. Ola, son Carla e hoxe vou vos expoñer algunhas das distintas dietas que hai no mundo. Empezamos por América do Norte. A dieta de América do Norte é unha dieta pouco saudable porque abusa moito da carne, dos produtos precociñados e das graxas. Ora vamos con outro tipo de dieta, a dieta asiática. Abundan o arroz, fideo, pan e millos. É un continente moi rico. Abundan as frutas, legumes e vegetais, todo tipo de peixes e rara vez carne. Teñen déficit de calcio. Outro tipo de dieta é a dieta africana, donde abunda o pan, arroz e pasta. En zonas moi pobres hai un alto nivel de desnutrición. E por último, a nosa dieta, a dieta mediterránea. Nela abundan moitas froitas e verduras, pan integral, pastas, arroz e cereais. Moitos produtos lácteos e consúmese semanalmente peixe e carne vermella. Moitísimos froitos secos, olivas, sementes e aceites de oliva. Se a nosa dieta é a máis saudable, que é o que estamos facendo mal? Vamos a ver un exemplo. Por exemplo, en España consumimos un 54% de galletas, mentres que na media europea un 45%. En España consumimos un 53% de patacas fritas, mentres que na media europea solo un 38%. Como dixo antes o meu compañeiro Pablo, encontrámonos na posición 13.ª do ranking de países mellor alimentados. A pesar de ter a dieta mediterránea, os principais problemas son a obesidade e a diabetes. O 53% da poboación está por enriba do seu peso normal e, en canto a diabetes, a de tipo 1 súfrena aproximadamente 29.000 persoas menores de 18 anos e a de tipo 2 aproximadamente 5 millóns. Hai dous problemas que causan todo isto. O 73% dos españois enferman por sedentarismo. E o segundo problema é que en España almórzase moi mal, cómese bastante ben e a cena é moi abundante. Isto non é o correcto, xa que o almorzo é a comida máis importante e ten que ser abundante. Outro problema é que onde vivimos bébese moito café. A realización de algún tipo de exercicio físico é a solución para loitar contra estes problemas. É conveniente realizar exercicios aeróbicos e unha vez acostumado o corpo, podemos realizar exercicios que necesitan máis esforzo. O máis recomendable é correr e camiñar. Por outra parte, a dieta perfecta equilibrada sería ter todos os grupos de alimentos que nos aporten os nutrientes específicos, manter un consumo regular e tamén consumir os alimentos de forma moderada.
Estamos no país citado para poder alimentarnos ben. Só temos que cambiar un pouco os nosos hábitos e aprender aos rapaces, desde pequenos, a comer variado de todo. E tamén apargar o coche e mover un pouco as pernas.